O Goberno pecha a porta ao rescate da AP9. O ministro de Transportes, Óscar Puente, cree que levantar a peaxe tería unhas consecuencias económicas disparatadas e asegura que bonificalo 100% a autoestrada que sexa gratis para os usuarios tería un custo aínda maior que o do rescate. ¿Por qué rescatar la AP66 y no la AP9? Yo no soy el del dinero, soy el de los transportes y, en fin, si alguien nos dice de dónde sacamos, no sé, los 20-30 mil millones que costaría rescatar las autopistas españolas, pues nada, fenomenal. Bonificar al 100% a los usuarios no es posible. Equivaldría a lo mismo. Incluso puede que llegara a ser más que el propio rescate, ¿no? Aquí en Galicia o baratamento da AP9 é unha prioridade. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, cree que é incomprensible manter a peaxe da autoestrada mentres se eliminan noutros puntos de España. Estamos cansados de que nos tomen el pelo con el tema de la autopista. Si esta reivindicación fuera en alguna comunidad autónoma que ustedes tienen en la cabeza, sería de otra manera, sin ninguna duda. Pero el clamor que hay para que se libere el peaje de las autopistas más caras de España, que están en el noroeste periférico, tiene que resolverse solo de una manera, que es levantando estos peajes. Pola AP9 circulan cada día 71.000 usuarios. Para non pagar a viaxe de volta hai que ir e regresar no mesmo día e os camións pagan a metade da peaxe. No caso dos coches teñen ese desconto do 50%, se realizan máis de 20 ao mes. Alejandro. Sí, coas actuais bonificacións saen de balde, por exemplo, as circunvalacións de Santiago, Pontevedra e Vigo, tamén algúns treitos que conectan, por exemplo, Ferrol e Fene, a Bárcala e Coruña e o Morrazo e Vigo. Como ti ben indicaba, Santiago, os usuarios beneficianse destas bonificacións, por exemplo, se fan ida e volta no mesmo día, sai de balde o traxecto de volta e no caso dos transportes pesados reciben unha rebaixa do 50% sen ningún tipo de condicións. Malia, estas bonificacións Audasa segue medrando en canto aos seus beneficios. No primeiro semestre do ano 2025 gañaron 39,5 millóns de euros, que é un 9,5% máis en comparación co ano pasado. A autoestrada é unha das batallas de Galicia. Outra tamén importante é a de potenciar os aeroportos no momento no que compañías como Ryanair marchan con queixas ás taxas do sistema aeroportuario español. Os empresarios galegos din que a falta de conexións aéreas afecta a competitividade. As previsións de crecemento en número de viaxeiros nos aeroportos de España chocan coas de Galicia. Para este inverno estímase que se perda aquí o 17% da oferta de asentos. En este caso, sobre todo, impulsados por las bajadas en Santiago y en Vigo, ¿no? Unha situación que preocupa ás empresas galegas que piden maior coordinación para que se complementen os horarios entre os tres aeroportos. Penaliza bastante, sobre todo cando ten que desplazar as empresas a bastantes traballadores conxuntamente, que non só un traballador ou unha persoa, e iso significa de que, bueno, o custo tamén dos voos é diferencial con respecto a outros aeroportos. Esa perda na oferta de billetes ven motivada en parte pola marcha de Ryanair dos aeroportos galegos. A aeroliña apuntaba como causa as taxas aeroportuarias. Con este incremento de tasas no es imposible operar de manera rentable. E dende o Goberno Central insisten en que non contemplan un cambio. No hay ningún país en Europa que ofrezca unas tasas aeroportuarias más bajas que las tasas españolas. A Xunta reclama que se teñan en conta as características de cada aeroporto para aplicar esas taxas. Non pode tratar exactamente igual un aeroporto como Barajas ou Prat con outros aeroportos como pode ser Santiago, Coruña ou Vigo, non? Por lo tanto, que exerza as súas competencias. O conselleiro destacou que grazas ás campañas de promoción da Xunta, unha nova aeroliña operará a ruta entre Nova York e Santiago de Compostela. E tamén no transporte, pero por tren, os empresarios do Cinto Industrial de Ourense demandan unha estación ferroviaria de mercadorías no polígono de San Cibrao das Viñas, que é onde se moven o 90% das mercadorías de toda a provincia. Segundo os seus cálculos, custaría uns 20 millóns de euros, pero o Adif non está disposto a asumir ese gasto. 4 polígonos empresariais máis o Parque Tecnolóxico de Galicia compoñen o cinto industrial máis potente da provincia de Ourense, con 640 empresas que moven uns 180.000 camións de transporte de mercadorías ao ano.
Unha parte deses, podemos falar do 5%, se o trasladamos o ferrocarril xa daría para 3-4 frecuencias semanais de conexión ferroviaria un mínimo 5% deses camións. Teñen os terreos expropiados pola Xunta e o anteproxecto da estación que custaría 20 millóns de euros e liberaría espazos, sinalan, na estación central, a de Ourense. Pola capacidade que pode haber de liberar terrenos na estación Ourense-Empalme para un uso dotacional moi necesario na marxen dereita do río da cidade. Nun foro cos distintos actores implicados, os empresarios expuxeron o seu proxecto que implicaría, aseguran, un transporte máis asequible e sustentable. Liberaríamos un pouquiño esa falta de condutores e, por outro lado, a parte medioambiental, a contaminación que todos esos camións producen. Instan o Adif a incluir o proxecto no corredor atlántico para facilitar a competitividade das empresas ourensás. Lugo queda sen a biorrefinería para a xestión de xurro que proxectaban 4 empresas vinculadas ao campo. Unha delas, o Grupo Lence, renunciou ao proxecto pola resposta social e política. As empresas implicadas denuncian constantes trabas para sacar adiante proxectos na cidade. A planta xa obtivera unha axuda da Unión Europea de máis de 7 millóns. Ia construirse nas instalacións do propio Grupo Lence e crearía uns 30 postos de traballo. Nuns minutos desvelamos de que estamos falando, pero de momento aquí vai unha adiviña. Que teñen en común a cidade de Ámsterdam, a cuberta do estadio de Riazor, os bloques de vidro que compoñen o obelisco do Millennium daqui da Coruña e estas grecas decorativas que están nas terrazas da Praza de María Pita? Este, aparentemente, que lo vemos con todos sus componentes y cumple los criterios de obsolescencia programados, este posiblemente es un equipo que sea potencialmente reutilizable. Este é un dos milleiros de produtos electrónicos que os galegos deixamos no punto limpo porque consideramos que xa non nos serve. Pero non sempre é así. Por iso están xurdindo empresas que se dedican a darlles unha segunda vida. Nos minutos estaremos nunha e veremos como o fan. Outra das preocupacións de moitas familias en Galicia é a do acceso á vivenda. Os presupostos da Xunta, que se aproban mañá, prevén novidades nese senso. Haberá rebaixas fiscais na compra do piso para as familias monoparentais. O imposto de transmisións patrimoniais vaise reducir do 8% actual o 3%. Se compran o piso nunha zona despoboada de Galicia, o imposto será 0. Esta deducción xa se aplica a familias numerosas e a menores de 36 anos. E agora vanse incluir, como dicimos, as familias monoparentais. E ademais, amplíanse os beneficiarios. A toda agora, a rebaixa fiscal era para os que tivesen un patrimonio de 200.000 euros, incluído o piso, pero agora vaise poder aplicar os que teñan 240.000 euros, podense sumar 30.000 por cada membro da unidade familiar. Cando as rebaixas fiscais, outra das medidas que se van a aprobar é que a Xunta compre baixos comerciais para rehabilitalos e convertelos en vivenda. Alfonso Rueda asegura que Galicia pode tomar estas medidas porque presenta a tempo os seus orzamentos. Se nos intenta convencer de que eso es malo y que es muchísimo mejor llevar ya no sé cuántos años sin presupuestos, no es verdad. A Xunta vai adquirir baixos baleiros para convertelos en vivendas de alugueiro social. Muchísimos bajos que antes eran muy cotizados, ahora, como se dice en gallego, esmorecen, sin que nadie los quiera, y degradan las ciudades. Rueda tamén rebaixará o imposto de transmisións patrimoniais para facilitar o acceso á vivenda. Un tipo reducido del impuesto de transmisiones patrimoniales, del 8 al 3% y al 0% en zonas poco pobladas para menores de 36 años y familias numerosas. El 95% de las compras de vivienda se vean beneficiadas en Galicia. Ademais, a medida vai incluir as familias monoparentais. No conozco ninguna medida del Gobierno de España real aplicada a favor de las familias monoparentales. Nosotros lo vamos a hacer. O presidente Rueda pide para Galicia igualdade de trato. No queremos quitarle nada a nadie, pero desde luego no podemos dejar que nos lo quiten a nosotros, sobre todo para dárselo a otros que van a tener más. Este baixo foi, durante moitos anos, un bar situado no popular barrio da Sagrada Familia na Coruña. Agora, tras dun completo proceso de reforma, converterase en poucas semanas nunha vivenda destinada ao alugueiro, unha das opcións que cada vez máis propietarios están optando nas grandes cidades. O comercio mudou nos últimos anos. Hai moitos baixos baleiros que, grazas aos últimos cambios na normativa, poden converterse nun novo fogar. Sobre todo para persoas que queren comprar a súa primeira vivenda, que están iniciando un proxecto de vida, parexas xóvenes e tal, pois sí que eles son os clientes
que máis buscan este tipo de propiedades económicas. Un mercado inmobiliario con moita demanda de vivenda e unha oferta escasa, o sector cree que medidas como estas veñen dar resposta a unha necesidade. Todas as medidas que sexan para fomentar, a incorporación de vivenda nova no mercado sempre vai ser positivo. E se esa vivenda vai ser para esos colectivos máis desfavorables ou para vivenda social, como medida nos parece moi boa. Piden máis axilidade na concesión de licenzas. Nos leva casi un ano conseguir todas as licenzas para poder comezar coa obra. A Xunta de Galicia xa cambiou as normas para que sexa máis sinxelo poder facer esos cambios de uso, pero na práctica estamos todavía con prazos de concesión de licencias un pouco longos. Unha alternativa habitacional que vai gañando espazo no mercado inmobiliario. Na Coruña hai debate entre hostaleiros e clientes a conta da nova normativa municipal para cambiar as terrazas da icónica Plaza de María Pita. En que consiste esa modificación, Sabela? Antía, esas modificacións están en estudo, non hai nada definitivo de momento, e se houber eses cambios poderían ser ata finais do 2026. En que consistirían, entre outras cousas, en cambiar as estructuras destas cubertas de vidrio e de metal que están na Praza de María Pita e facelas moito máis lixeiras, posiblemente de quitar e de poñer. Hai 20 anos, máis de 20 anos, que se instalaron estas cubertas nas terrazas aquí en María Pita e xa naquel momento foron polémicas. Dicía eu hai uns minutos que teñen en común a cidade de Ámsterdam coa cuberta de Riazor, con estas grecas debuxadas que hai aquí nestas terrazas e tamén cos vidrios con debuxos que conforman o obelisco do milenio. Pois bueno, estas terrazas e tamén a cuberta de Riazor levan a sinatura, entre outros, do que era arquitecto municipal naquel momento, Antonio Desmont, e de Ámsterdam checaron estas grecas debuxadas das terrazas das cubertas de María Pita e tamén os vidrios debuxados do milenio do obelisco da Coruña. Hai xa 22 anos que estas estruturas acristaladas forman parte da estampa da Praza de María Pita. A súa colocación foi polémica no seu día, e agora que a concesión leva xa 2 anos vencida e que parece que por fin se vai buscar unha alternativa, parece que a división de opinións se mantén. Agora temos un mix de terrazas e sillas de plástico fora e terrazas acristaladas, que sí que é un efecto paisaxístico moi feo dentro. Se puede hacer de outra maneira, pero está moi bien, pues esta misma está elegante, te da sombra, tiene sol. No me gustan las terrazas, porque están comiendo mucha eso. Para mí é unha parte, esas terrazas de María Pita con seus cristais, entón... O caso é que las debían cuidar un pouco porque hai muchas que están medio en ruínas. Por esa deterioración e pola incerta situación legal, hai tempo que os hostaleiros demandan unha nova ordenanza e parece que agora o Concello está en visos de concretar esa reforma. Levamos tempo reclamando que hai que facer algo porque caense a trozos, ninguén faise responsable da súa titularidade. Pues todavía no sabemos nada. Tenemos reunión el día 21, dicen, a las 5:20 aquí, el ayuntamiento. Porque ao final solo vimos unhas fotos, e pouco máis sabemos. Sería que as terrazas non fosen permanentes, serían móviles ou semimóviles. Esperamos que van a formar algo bueno. Pero claro, el problema es si van a cerrar. Significa que va a cerrar mucho tiempo, ¿qué hacemos? Tenemos mucha gente trabajando aquí. Claro, porque nosotros trabajamos con esto. Tengo solo 4 meses dentro, entonces si no trabajamos aquí, cerramos. Non sabemos se o teñen todo pensado ou se para eso estamos nós, para darles algunha idea. En calquera caso, semella que o debate sobre as terrazas vai seguir aberto. Invaden mucho la vida pública. En todo, las cubiertas y las descubiertas, todas invaden la vida pública, pero también es verdad que es una manera de disfrutar. Ideal, para estar aquí tomando un cafecito, ideal. Onde van os ordenadores que xa non utilizamos? Ou o teléfono do traballo? Cada vez máis empresas piden garantías do borrado da información almacenada nos aparellos antigos. En Galicia só hai 2 centros autorizados para reutilizar dispositivos electrónicos. O ordenador que usabas no teu traballo pode estar aquí, ou o teléfono ou a tablet. Esta foi a primeira empresa de España autorizada para reutilizar residuos electrónicos. Só hai 2 en Galicia. Este, aparentemente, que lo vemos con todos sus componentes y cumple los criterios de obsolescencia programados, este posiblemente es un equipo que sea potencialmente reutilizable. Pero antes hai que borrar a información. Varias empresas, algunha moi grande, envíen aquí aparellos para que sexan borrados. Oh, mira, los primeros pasos de mi hijo, le saco
saco una foto, ¿con cuál? Con el móvil de empresa o el tal, por los 8 primeros pasos y no tengo tiempo a ver cuál es el móvil. Entonces, ahí que tienes correos electrónicos, tienes tus programas a lo mejor de guardar las nóminas porque te ven los correos, fotos, contactos. Os aparellos máis aproveitables son os ordenadores, entre o 40 e o 60%. Están creciendo cada vez más la reutilización de otros dispositivos como pueden ser móviles o tablets. Y estamos empezando a aprender con dispositivos nuevos que nos están llegando, como pueden ser Smart TVs, dispositivos inteligentes. Teño que decir que a nivel mundial os residuos que máis crecen son os eléctricos e electrónicos e ademais fano en 2,6 millóns de toneladas anuais. Logo os equipos véndense con descontos. Tamén poden doarse a causas benéficas, como estes 100 ordenadores para empresas afectadas pola Dina de Valencia. Hay que coger el pan Galicia. Para mí es maravilloso. En Galicia temos moitos pans diversos, moi diferentes entre sí, e case que a 10 km de distancia un pode atopar un pan distinto ao que se atopa no lugar onde está. Haino de moitos tipos e con denominación de orixe e adáptase a todos os gustos, pero sí que hai un común denominador para todos. O pan de Galicia é o mellor. Nuns minutos saberemos como nos gusta e que ten de especial o pan galego. O Goberno segue adiante co seu plan para subir as cotas dos autónomos. A ministra de Seguridade Social, Elma Sáez, pide calma para negociar a reforma. Lembra que as cotizacións non son impostos e que ese diñeiro volverá aos traballadores cando reciban mellores prestacións. En cambio, os socios de Goberno, Sumar, non comparten a proposta. Din que penaliza as rendas máis baixas. La propuesta, tal y como la he conocido, penaliza de manera singular a los autónomos, a las autónomas, con rentas más bajas. En este sentido, vuelvo a afirmar que si se mantiene esta propuesta, desde luego, desde nuestro espacio político no la vamos a compartir. Insisto, progresividad por arriba. Lo que no puede ser es que un autónomo que esté toda su vida trabajando, que lleve toda su vida trabajando, llegue al momento de la jubilación y se encuentre con una pensión de jubilación que sea casi más de 650 euros al mes de diferente a un trabajador que trabaje, por ejemplo, en una empresa. Tamén en Madrid, esta mañá as miradas estaban postas no Tribunal Supremo coa comparecencia de Koldo García. O que foi asesor do exministro Ábalos negouse a declarar. O xuiz, pola súa parte, decidiu mantelo en liberdade con medidas cautelares. María Cheda. Si queda Koldo García en liberdade polo de agora, coas medidas cautelares que xa tiña previstas, como é a retirada do pasaporte e tamén a obrigatoriedade de comparecer na sede xudicial cada 15 días. Considera o magistrado que o que fora asesor do exministro Ábalos ten indicios de criminalidade máis que confirmados, pero non cree que dea estar na cadea aínda. Por iso, sorpresa do propio Koldo García, que esta mesma mañá aparecía aquí no Tribunal Supremo cunha mochila por si finalmente tiña que ingresar en prisión. O caso continúa avanzando aquí no Tribunal e tamén no Senado. A Cámara Alta xa ten data para citar a Pedro Sánchez, o presidente do Goberno, deberá responder ás preguntas sobre o suposto financiamento irregular na Cámara Alta o vindeiro día 30. Entrou no Supremo mochila en man polo que puidera pasar, pero ao final non lle fixo falta, porque o xuiz decidiu mantelo en liberdade tras negarse a declarar. Non respondeu ás preguntas sobre o último informe da UCO, que sinala que Koldo García custodiaba e xestionaba cartos en efectivo de orixe opaca de quen era o seu xefe, José Luis Ábalos. O exministro tamén segue en liberdade sen fianza, porque así o decidiu o xuiz nun auto en que invita a reflexionar polo estupor que causa que Ábalos siga sendo deputado. O Goberno cree que o magistrado se extralimitou. Hay una separación de poderes y eso obliga a todos los poderes. Nos corredores do Congreso, os socialistas sumáronse ás críticas. Yo creo que cada poder tiene que intervenir en su ámbito. Hay jueces que no respetan. Pola contra, o PP dalle razón ao xuiz, cree que Ábalos debería deixar a acta de deputado. La inmensa mayoría de los españoles comparte el estupor. Onde o PP move ficha na outra Cámara, no Senado. Pedro Sánchez comparecerá o xoves da semana que ven na comisión do caso Koldo. No puede callar. España entendería que su silencio es una confesión. O PP non vai desvelar o nome do senador que interrogará o presidente ata o mesmo día da comparecencia. As manifestacións pro-Palestina de onte remataron en disturbios nalgunhas cidades.
Os incidentes máis graves producíronse en Barcelona e Valencia. Na cidade de Condal, a xornada de folga rematou con colectores queimados, ataques contra establecementos acusados de colaborar con Israel e lanzamento de obxectos á policía. Houbo 15 detidos por desordes públicas, 11 deles menores de idade. Outras 5 persoas foron arrestadas tras unha protesta en Valencia. Mentres, Israel confirma a devolución dos corpos de 2 reféns. Trátase dun mozo e dun militar que morreron durante o asalto ao Festival Nova. Daquelas, milicias de Hamás levaron os seus corpos á Franxa de Gaza e agora, tras o acordo da pasada semana, foron entregados ás súas familias. Hamás xa anunciou que devolveu todos os cadáveres que puido recuperar. E tamén no eido internacional aumenta a presión dos Estados Unidos sobre Venezuela. Trump autorizou a CIA a facer operacións encubertas dentro do país e non descarta incursións terrestres contra o narcotráfico. O goberno de Maduro ve con alerta extrema os anuncios dos Estados Unidos e pide á comunidade internacional que actúe para evitar unha escalada militar. Os veciños portugueses e tamén os turistas poden desfrutar estes días da gastronomía galega sen sair da cidade de Porto. Alí están esta semana e a vindeira cociñeiros galegos preparando tapas das 7 cidades da comunidade de Brais. Efectivamente, aquí no céntrico mercado do Bollao, no que xa é habitual vir tomar algúns petiscos, estarán tamén as mellores tapas de Galicia do ano pasado. Son os gañadores de cada unha das 7 cidades que virán aquí para presentar as súas tapas aos portugueses e tamén, de algún xeito, para promover unha idea moderna e creativa dunha cociña tan tradicional como a galega. A iniciativa, que se chama de Tapas por Galicia, xa se realizara en Bilbao ou en Madrid e agora chega por primeira vez ao estranxeiro para atraer visitantes a entornos urbanos en unha tempada menos turística. Debemos ter en conta que o portugués é un dos principais mercados emisores de turistas cara a Galicia en cantidade e en nivel de gasto. E con estas tapas e tamén cos viños das 5 denominacións de orixe galegas preténdese consolidar esta relación e a popularidade da nosa cociña entre os visitantes. Eu penso que é importante tamén salir da nosa zona de confort, digamos, do restaurante, bueno, intentar explicar Galicia pois fora dela. Os portugueses siguen sendo os principais clientes turísticos internacionais. Nada menos que 100 millóns de euros deixaron os portugueses nos 8 primeiros meses do ano en Galicia. Entre eses produtos galegos, se hai un que destaca é o pan, ese que os galegos defendemos case como patrimonio da humanidade e que precisamente hoxe celebra o seu Día Internacional. Para moitos o pan é un imprescindible na mesa e raro é que a alguén non lle guste. A mí me gusta o pan con miga. Zona de Carral, Carballo, por aí. A riqueza do pan galego está na súa diversidade, máis de 100 variedades recollidas por Edu Lavandeira neste libro onde tamén se fala dun denominador común. Que a hidratación que ten o pan, é dicir, a cantidade de auga que leva dentro que fai que sexa moi mullido, moi esponxoso, moi delicado, con moito sabor, pero sobre todo a textura, é unha textura especial e tamén a vista destaca porque ten eses buratos, eses alveolos que se chaman técnicamente, digamos, tan chamativos, tan grandes e que o fan tan distinto respecto aos pans que hai no resto de España. Dende o pan de Cea ata o de Carral, pasando polo de Neda, cada vila ten o seu orgullo panadeiro e cada galego a súa teoría sobre cal é o mellor. Para mí, que esté bien cocido, porque el pan, por ejemplo, de esta panadería me encanta, pero siempre le digo que me lo pasen un poquito más en el horno. Tiene que tener sabor, hecho con masa madre. Sabor y consistencia. Una consistencia dura, pero que no sea, que no te rompa los dientes, vamos, y que tenga una miga que sea muy tierna, muy... O importante é o proceso, as fariñas que se utilizan, que se respete, en fin, é un cúmulo de circunstancias. Galicia é unha das comunidades que máis pan consome en España, con alrededor de 80 gramos por persoa e día. É unha potencia panadeira. Os galegos somos con diferenza os que máis gastamos en pan de toda España. Segundo os últimos datos do Instituto Nacional de Estadística, uns 860 euros ao ano, cando a media do gasto en España é de pouco máis de 700. Se recibes unha mensaxe do estilo "vota polo meu fillo", ollo, porque podería ser unha estafa. Neste novo calote viral, os cibercarrachos pídenlle familiares ou amigos que voten por un suposto neno nun concurso. E como fan isto? Primeiro chega unha mensaxe inofensiva de WhatsApp dun amigo ou un familiar.
Cando fas clic na ligazón, ábrese unha páxina aparentemente profesional na que se poden ver fotos de cativos en poses de baile ou ximnasia. E, como non, o botón de votar. Cando vas e votas, o sistema pide un código de verificación de 6 díxitos que se enviará por SMS ao móvil da vítima. Aquí está a clave. Os cibercarrachos inician un proceso de rexistro da túa conta de WhatsApp no seu dispositivo e así poden enviar mensaxes por ti. Unha vez teñen o control da túa conta, repítese o proceso que viviches ti, pero agora és ti quen envía a mensaxe. En Lugo recibiu a alta hospitalaria o home coitelado polo seu tío tras rifar polo cambio dunha bombona de butano. O agresor, de 68 anos, está ingresado na unidade de psiquiatría pendente de pasar a disposición xudicial. A agresión foi preto das 9 da noite nesta vivenda familiar de Santa María de Bóveda. Unha chamada alertou a Policía Local de Lugo de que un home de 68 anos acoitelara ao seu sobriño de 36, supostamente tras discutir polo cambio dunha bombona de butano. Os veciños do lugar están sorprendidos e moi afectados polo suceso. Estamos sorprendidos, pero é boa xente. Un pouco tristes, sí, porque, bueno, apreciamos o tío, o máis o sobrinho. A vítima sufriu feridas nunha perna e nun brazo e sangraba abundantemente. Puido ser peor. Foi quen de protexerse cando o atacante dirixiu o coitelo ao pescozo. O outro quixose defender porque, claro, para que non o clavara nun sitio máis peligroso, que lle cortou o brazo. Iban a cambiar a bombona de butano e un diría dunha maneira e outro doutra. Outro familiar alertaba do sucedido na casa na que conviven dous irmáns, a avoa centenaria e o neto que recibe as coiteladas. O dispositivo de medios alarmaba a esta tranquila parroquia rural lucense. Pasaron a policía, ambulancias e non sabían de que se trataba. O detido por tentativa de homicidio aínda non pasou a disposición xudicial, continúa ingresado no Hospital Lucas Augusti por un esvaecemento tras o suceso. Está en observación na unidade de psiquiatría. O ferido se recibiu alta. De Lugo imos a Coruña. No barrio de Monelos non saen do seu asombro tras o crime da anciá de 91 anos, presuntamente a mans de Remedios Sánchez, alcumada a Matavellas. Os permisos penitenciarios a reclusos reincidentes, como é o caso de Remedios Sánchez, alcumada a Matavellas, que permanece no cárcere de Teixeiro, cumprindo unha condena de 144 anos por asasinar 3 mulleres en Cataluña no 2006, están a xerar inquedanza. Se estuvo presa xa para que a soltaron. No salga a la calle así como así, porque aí están los resultados. O abogado Ferrolán, que hai máis de 30 anos conseguiu a primeira sentenza que declaraba o Estado responsable civil subsidiario por un caso semellante, explica que a partir de entón aumentaron os controis penitenciarios. Con todo, asegura que en algúns casos non son dabondo. Hai unha serie de penados, verdad, que son especialmente peligrosos. Agresores contra las mujeres, contra los niños y en este caso contra los ancianos, ¿no? Y yo siempre pongo más el foco en la administración. ¿Por qué? Porque son las que tienen que hacer un efectivo control, que tengan que ir a presentarse cada X tiempo, cada X horas a una comisaría de policía, al propio centro penitenciario. No caso da anciá da Coruña, di que o Estado tamén podería ser responsable civil. Habría que examinar profundamente el procedimiento. Si usted no me ha controlado debidamente y efectivamente y eficientemente al penado, pues obviamente tendrá alguna responsabilidad del Estado. Remedios Sánchez segue á espera de que a chamen para prestar declaración. Policía Local, Nacional e Garda Civil buscan un fuxitivo en Pollo experto no roubo de vehículos, pero que posúe todo tipo de antecedentes, segundo as forzas da orde. De seguido, van ver a última persecución e a última fuxida. Aquí na Xunqueira de Alba fuxía por última vez este delincuente de 35 anos que ten en suspense a todo o municipio de Poio desde hai 8 anos. O que fai é roubar vehículos, perturbar a convivencia cidadá, é unha persona peligrosa que todo o mundo coñece por aquí. Ten unha ampla conduta delitiva, aínda que a súa especialidade é o roubo de vehículos. Ten tenencia de drogas, ten unha usurpación dun ben inmoble, ten delitos de tráfico, non posúe permiso de conducir, é unha persona que nunca para nos controis e que, bueno, sempre está no filo da lei.
Neste C3 fuxiu da zona do Concello por San Salvador a toda velocidade, atravesou Fragamoreira, Campañó, Ponte das Cabras, por Carreiros e Monte a Través e mesmo por pistas de terra e amenazando a integridade de peregrinos e abrallando a veciños. Vías moi estreitas, de limitación de 30 km por hora, con sinais de perigo nenos por proximidade de colexios. A persecución foi a altas velocidades, en vías estreitas. O delincuente e a súa compañeira fuxiron a pé e a Policía Nacional puido recuperar o vehículo. O home pode campar as súas anchas por Poio, xa que sabe que polas tardes non hai servizo de policía local desde hai meses. Que no utilicen el intermitente. A mí eso me pone malo, porque tengo que averiguar para dónde van. Entonces eso a mí me pone malísimo. Os intermitentes son fonte de conflito entre os condutores, xo escoitan, pero tamén no mal uso das rotondas ou das luces. E que poñerse o volante dun coche pode ser moi estresante. Estas son as cousas que máis nos molestan. Escoiten. A xungla de asfalto tórnase realidade cando toca coller unha rotonda. Principalmente a xente que se mete por dentro nas rotondas e queren salir cando eles queren. O problema son as glorietas. As glorietas sí, pero tamén... Que che adianten pola dereita. Bueno, se queren correr máis que a min, pois que corran. E que dicir dos que collen o carril da esquerda e non se moven? Dalles igual ir a 80 que a 120, é dicir, eles collen o carril esquerdo e por aí van. Dá o mismo que lles pidas paso que non lle lo pidas. Se hai algo que unanimemente molesta aos condutores é o mal uso dos intermitentes. Por desidia ou por despiste, son maioría os que non indican ben cando van tomar un cruce ou unha rotonda, así que nós damos exemplo. E facemos a proba uns poucos minutos apostados á beira da estrada confirman a sospeita o intermitente está en desuso. Tengo que averiguar para dónde van. Entonces eso a mí me pone malísimo. Usar as luces de néboa cando non fan falta ou non respectar a distancia de seguridade tamén incomodan especialmente. Esquecemos que a estrada é un espazo compartido, que as manobras que facemos, pois cada unha delas ten un efecto nos demais, e a seguridade, lóxicamente, depende do comportamento colectivo. Un pouquiño máis de paciencia e, sobre todo, pensar que somos moitos e que todos temos dereito a convivir tamén na carretera. Atraco frustrado nunha librería de Noalla en Sanxenxo. Unha suposta muller entrou no comercio cunha vestimenta tan estrafalaria que o propietario pensou que era unha broma. Van ver que nada máis lonxe da realidade. Perruca das malas, máscara, lentes de sol, suadeira e unha saia que lle chegaba aos pés. O meu marido pensaba que era unha broma, porque el cando veu entrar pola porta dixo, ok, ben. Claro, como que parecía un disfrazado, como un choqueiro. Parecía unha broma de tan mal gusto como o propio estilismo, pero de broma tivo pouco. Entrou coas mans no bolsillo, e cando chegou, entrou pola porta, cando chegou aquí, sacou como un arma. Entón dixolle ao meu marido, dame todos os cartos que teñas. E claro, o meu marido, pero ti, que dices? Pero ti que dices e tal, non? Como que... Unha pistola que ainda non está claro se tamén formaba parte do disfrace. A Garda Civil está analizando as imaxes das cámaras de seguridade, pero ten pinta dun asalto algo improvisado. Ás 10 da mañá non... Tes o cambio e nada máis. Na última hora da noite ou así, ainda pode ser, pero a esta hora... Co que non contaba o atracador vestido de muller foi coa oposición dos propietarios. Meteuse por aí, claro, o meu marido o primeiro que fixo foi agarrar a man onde traía a arma, entonces eu botou a man, entonces os dous forcexearon, co peso dele caíron contra aí, por eso se lastimou, lastimouse aí na espalda. A ver, ao mellor agora se o pensas fríamente dices ti non o faría. Ben ou mal, alo menos conseguiron frealo e tamén os datos suficientes para seguirlle o rastro. Un coche, bueno, antigo, un Seat Toledo destes antigos, azul oscuro. Arrancou, pero dounos tempo a collerse a matrícula. O libreiro de Noalla xa recibiu alta, pero segue o corpo amazado e o atracador mal disfrazado segue en paradoiro descoñecido. Non está identificado, pero segundo parece, o coche anda pola zona. No concello ourensán de Nogueira de Ramuín está sendo un día moi complicado por mor dun incendio que calcinou unha vivenda por completo. Só conseguiu salvarse das lapas a súa propietaria e un dos seus cans. A muller puido saír fora da casa e pedir auxilio. Coas primeiras luces do día, esta casa de Cachaldora en Nogueira de Ramuín seguía fumegando. Foi unha noite longa para os veciños e veciñas desta aldea que viviron momentos de moita tensión,
tras escoitar os berros de auxilio da súa propietaria que, por sorte, puido saír polo seu propio pé. Ningún deles quixo falar a cámara, saben que o acontecido é moi duro para esta familia que acaba de perdelo todo. Os propios veciños axudaron na extinción coas súas mangueiras ata que chegaron os bombeiros do polígono de San Cibrao tras recibir a chamada sobre as 2:30 da mañá. Non foi unha extinción sinxela, de feito pola mañá tiveron que volver a actuar os bombeiros de Maceda para impedir que o lume se reavivase. Os compañeiros chegaron de madrugada, estuveron toda a noite traballando no incendio para poder controlalo, ao final puderon controlar, non arderon as casas colindantes. Esa era unha das prioridades cando chegaron aquí ante a virulencia das lapas, evitar a súa propagación e lograr a súa extinción sen causar máis danos materiais nin persoais. A propietaria da vivenda foi a que levou a peor parte unha octoxenaria que conseguiu saír da casa pero que posteriormente foi atendida no lugar tras sufrir un ataque de ansiedade. Houve moita carga térmica, co cual, vivironse momentos de tensión. Podemos rescatar un can sen vida. Afortunadamente a señora que permanecía na vivenda saleu por os propios medios. Tamén conseguiu salvarse este outro can da casa calcinada, aínda que outro animal pereceu por inhalación de fume. Investíganse as causas deste incendio que mantivo en suspense toda unha aldea durante a noite. Os veciños de Ames estánse a queixar estes días por un cheiro difícil de sobrelevar. Sei que a orixe estaba nas obras da depuradora do Concello veciño de Santiago. A Xunta xa pediu estes días que se solucionaran eses problemas de contaminación do río Sar, Xoel. Sí, en concreto, Antía, esta estación depuradora de aguas residuais de Silvouta, en Santiago de Compostela, un cheiro que está relacionado con esa vertedura que comezou o pasado domingo e que afecta xa a territorio de 5 concellos da conca deste río Sar, nomeadamente a Ames, Brión, Rois, tamén Dodro ou mesmo a Padrón. Detrás desa vertedura estarían as obras de mellora de capacidade e tamén de modernización destas infraestructuras que está previsto rematen aínda no ano 2026, dende a empresa responsable desta planta de depuración, a empresa pública Aquaes, dependente do Ministerio para a Transición Ecolóxica, apuntan a que na última semana se terían realizado labores de posta a punto, unhas probas que terían orixinado esa vertedura e lembran tamén que esta planta aínda non está preparada para dar un tratamento a esa auga con normalidade. De aí a vertedura, tamén o cheiro que experimentan os veciños e mesmo a morte de algúns animais, de algunhas especies neste río. Por iso, dende a Xunta, a través de Augas de Galicia, piden ao Concello de Santiago e tamén a esta empresa responsable desta infraestructura unha solución o antes posible. Os populares galegos escenificaron esta mañá no Concello pontevedrés de Agolada o seu apoio á muller rural. A secretaria xeral do PPDG, Paula Prado, visitou este establecemento resentado por 3 xeracións de mulleres. Prado asegurou que, a diferenza do BNG e o Partido Socialista, o Partido Popular pon en valor o esforzo das mulleres que apostan polo territorio. Vimos estes días como o Bloque Nacionalista Galego chamaba fascista a unha muller que lle acaban de conceder o Premio Nobel da Paz. E vemos tamén a un Partido Socialista que di ser o máis feminista da historia, pero cada semana asistimos a escándalos relacionados cas mulleres que mellor xa nin comentar, non? E hoxe celebrase o Día Mundial da Alimentación, coa vista posta nos case 700 millóns de persoas que pasan fame no mundo. Os actos centrais estáse celebrando na sede romana da FAO, a Organización de Naciones Unidas para a Alimentación. Entre as autoridades asiste a Raíña Leticia, embaixadora especial da institución. Lamentou que a fame sexa unha arma de guerra e pediu centrar as políticas alimentarias nos dereitos das persoas. O 70% das mulleres que pasaron un cancro de mama tiveron que interromper a súa vida profesional e unha de cada 3 sufriu problemas económicos nesta etapa. Esas dificultades co traballo centran a xornada de hoxe da Asociación contra o Cancro da Coruña, que está a dedicar todo o mes a visibilizar os múltiples aspectos que implica esta doenza. Pacientes e expacientes interpelaron hoxe os representantes empresariais para falarlles das dificultades que teñen para volver ao traballo. Muchísimas de las mujeres están todavía en edad laboral y luego esa reincorporación al trabajo es muy complicada. Te sientes muy insegura al volver porque durante un tiempo no estuviste, más dispersa, más espesa, lo que se llama el chemo brain, que muchas veces no se habla lo suficiente, yo creo que se debería. Que también las empresas nos den un poco la visión o de qué manera podríamos ayudar desde la asociación a que ellos aceptasen la reincorporación de las mujeres de la mejor manera posible, ¿no?
Porque é normal que sigan tendo durante un tempo dor, fatiga ou ansiedade que pode facer as xornadas extenuantes. O día 19 é o día contra o cancro de mama, pero na Asociación Española contra o Cancro da Coruña organizan encontros como este todo o mes para abordar aspectos como a prevención. Es que yo de hecho soy portadora de una mutación genética, de hecho a mí me cogen todo esto a tiempo porque yo tengo un diagnóstico precoz de mi enfermedad. Ou a investigación como a que busca os biomarcadores do cancro de mama metastásico. A idea é intentar evitar tratamentos que non van a ser efectivos porque todos os tratamentos, por moi inocuos que sean, teñen efectos secundarios. Xornadas destinadas á divulgación que perseguen mellorar a calidade de vida dos pacientes. O Consello da Cultura Galega propón 96 medidas para reverter a situación do galego. Abarca a todos os sectores, xustiza, sanidade, deporte ou turismo, tamén a educación. Propoñen implantar un proxecto piloto lingüístico que imparta a maioría de materias en galego. Basicamente, tamén parte da premisa da demanda e do consenso. É dicir, naqueles sitios onde se quera, que se poda, aquelas familias que desexen unha educación maioritariamente en galego, que a podan implantar, que a podan recibir, e que a podan recibir no sistema público. A escritora compostelá Ángela Banzas, finalista do Premio Planeta deste ano coa novela Cuando el viento hable, asegura que escribir é para ela un xeito de achegarse ao mundo. Banzas recoñece que é a primeira vez que escribe sobre unha historia de amor bonita onde, como nas súas novelas anteriores, tamén está presente Galicia.